Duros moitos, e sobre todo as primeiras intervencións novas, o primeiro atropelo, o primeiro suicidio, o primeiro roubo, esas cousas impactante, despois xa te vas facendo. E ao contrario, algún recordo que teña dun momento especialmente bonito? Bueno, especialmente bonito, pois normalmente naquelas datas había moito yonqui, moito rapaz novo enganchado na droga, e cando che contan a súa experiencia, como chegaron aí, eso é bonito porque se están confesando, digamos, contigo ao mesmo tempo que duro.